non son achados nosos, xa se inventaron precisamente no corazón do século XIX, con Michelet e Burckhardt, a Renaissance, é dicir, inventouse un esquema, e a partir de aí empezou a funcionar en todos os ámbitos, e no noso tamén. Ese esquema é, houve unha idade de ouro, a greco-latina clásica, houve un período medieval escuro, séculos escuros, non? Tamén se din italiano, así. O medioevo, un tempo medio, e despois un renacemento. Pois ese esquema de Michelet despois foi aplicado a todos, bueno, a todos non, pero a moitísimas fórmulas que non tiñan mellor ni siquiera que ver ca literatura, sino que ca política, ca música, con todo. E non só en Galicia, no mundo árabe. O partido Baas é o partido do Rexurdimento. O partido árabe socialista. O Baas é o partido do Rexurdimento. E no noso caso tamén. E aplicamos, mas que nos aplicamos moito despois. Rosalía non que chamou Rexurdimento ao que ela vivía. E Murguía tampouco. Murguía falaba de que vivía no proceso de regeneración. Pero, bueno, é igual. Este libro dinos que temos que mirar a nosa historia con outros ollos. O sea, que esas escamas poden ser moi bons, pero tamén implican unha ditadura, a que é moi difícil combater, porque son unha cousa tan clara, tan diáfana. O sea, pero non pode ser. O século XVIII non é un século escuro. Hai unha liña, unha continuidade que vai entre o que fixo este autor, Roel, é o que fixo o autor do Entremés do Río Miño, é o que fixo o autor do Entremés do Portugués. Tuveronse que ler, á forza. Non só ver a obra representada, tiveronse que ler. E disto pode falar ao mellor con moita máis pertinencia Mariño Paz, que é quen estuda aquí a lingua, a ortografía, e todas estas cousas. E Sarmiento foi lido e mamado por todos os do XIX, por os da historiografía e por os da literatura. Un autor de Pontevedra, Sarmiento tamén o era, un autor de Pontevedra, Pintos. O primeiro poema que escribe Pintos é un poema